pois instarlle a esa Consellería de Educación a que cumpla cas ratios, cumpla cos equipos docentes, que doten de profesorado tanto de pedagogía terapéutica como audición e linguaxe e orientadores aos centros, para que realmente dispoñamos unha educación de calidade no noso Concello. É un día para destacar, para resaltar e agradecerlle dende aquí ás familias e ás AMPAs todo ese labor que están facendo para conseguir esa visibilidade do problema que estamos tendo e, por suposto, aos equipos directivos que levan sufrindo anos esta situación de precariedade debido á non dotación de persoal docente nos nosos centros educativos. Durante a sesión extraordinaria convocada a solicitude dos socialistas, saiu tamén adiante unha proposta sobre o servizo de atención temperá para garantir o seu correcto funcionamento. Si lemos o regulamento de atención temperá que eles mesmos nos invitan a seguir, pois vese claramente de que o servicio non pode cesar por motivos vacacionales. A empresa ten que garantir que o servicio continúa. E iso que lle reclamamos ao Partido Socialista, que lle expliquen ás familias cal é a situación actual dese servicio, por que se está retraendo ese contrato de licitación cando xa hai unha empresa que ganou o concurso, cal é ese motivo que están alegando e, sobre todo, que nos respondan a esas demandas que lle estamos transmitindo sobre número de ratios, porque non se deixan entrar aos pais cos seus rapaces cando o propio regulamento di que sí que o poden facer cando o servicio o necesite. É dicir, hai un oscurantismo en torno a ese servicio que non somos capaces de entender. Dende o PSOE criticaron que tanto BNG como Rianxo en Común cuestionasen a solicitude dun pleno extraordinario para debater estes dous puntos, así como que se celebrase ás portas do mes de agosto, cando apenas hai actividade administrativa. A este respecto, os socialistas lembraron que é potestade do alcalde convocar a sesión, aclarando que puido terse celebrado moito antes. O BNG e o grupo de goberno se centran únicamente en si era apropiado ou non a convocatoria dun pleno extraordinario. Lamentamos moito esa situación porque, entre outras cousas, é o noso deber de facer esa convocatoria de pleno extraordinario. O que non é o noso deber é a marcar esa fecha, que eso lle corresponde á alcaldía, e xa lle dixemos antes que tiña que haber sido a mitad de xullo, porque en agosto, bueno, a administración funciona como funciona e parece que se paraliza. E aparte que lle instamos tamén ao alcalde que sería a responsabilidade súa a convocatoria dun Consello Escolar Municipal extraordinario para velar por este tipo de situacións.